primeiro decir que se fixeron un total de 1056 enquisas en setembro, nos dous últimos fines de semana de setembro de 2020, e se fixo poñendo 12 enquisadores en diversos puntos dos sendeiros e sin ter unha mostra previa. Entón, se iba enquisando a toda a xente que pasaba por ali e quería parar. Se fixeron un número moi similar de enquisas tanto en Portugal como en Galicia. 53,5% foron enquisados en Portugal. Sin embargo, 3 de cada 4 enquisados residen en España. Os galegos, de feito, vamos tamén ao lado portugués, vamos a Vilanova de Cerveira, vamos a Monsao, vamos a Valença, pero, sin embargo, do lado portugués non cruzan ao lado galego para aproveitar eses sendeiros. O máis frecuente é a visita en parella, un 28,1, pero tamén é habitual visitarlos en sendeiros, o 22,9, ou en familia. Isto varía en función do día, da hora do día. Por exemplo, polas mañanas hai máis xente en solitario, máis xente de proximidade, polas tardes hai máis xente en familia. Metemos unha serie de elementos para valorar os sendeiros. Vemos que predominan as valoracións positivas, as que están en verde, pero colleitanse tamén elevadas porcentaxes de respostas negativas, especialmente na información sobre os recursos naturais e sobre os recursos patrimoniais ou culturais que están ao borde dos sendeiros. É un recurso a aproveitar, é un recurso sobre o que podemos traballar e potenciar.